O director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, presentou hoxe a batería de medidas de máis de 3,6 millóns de euros que porá en marcha a Xunta de Galicia para axudar de xeito específico o sector turístico galego ante os efectos provocados polos incendios. Trátase de 4 accións. Un dos principais obxectivos para apoiar os profesionais do turismo de xeito xeral será o de minimizar o impacto que os incendios poidesen dar de cara ao exterior na percepción e reputación do destino. Deste xeito, e con este programa de medidas, a Xunta de Galicia o que quere é, por un lado, recuperar esa imaxe turística perdida durante a vaga de incendios a través de esta campaña xeral que son aproximadamente van a ser 2.600.000 euros que vai estar dirixida a Galicia e ao resto de España e tamén mitigar na medida do posible neste caso esas perdas por cancelacións que tiveron ocasión durante a vaga de incendios tamén. Este mesmo outono a Xunta vai pôr en marcha unha campaña xeral de promoción en mercados nacionais cun investimento de 2,6 millóns que porá en valor os recursos e oferta complementaria galega. A isto súmase outra microcampaña de difusión para que se poidan promover eses concellos e establecementos das zonas máis afectadas. Ademais, incentivamos unha demanda futura que tratará de compensar esas perdas de demanda que se puideron producir despois dos incendios neste tramo que atinxe estes primeiros días do mes de setembro. Trataremos de reforzar ben con esta microcampaña a través inducindo a demanda que utilice establecementos incluídos no bono turístico dos que estén radicados nos concellos afectados ou ben a través do programa outono gastronómico. A batería de medidas inclúe propostas para incentivar a demanda como iniciativas como o lanzamento dun novo programa de produtos turísticos que se está deseñando coa Asociación Galega de Axencias de Viaxe que vai fomentar as pernotacións e uso de establecementos turísticos nestes concellos.